niño. Por iso, dende a directiva desta entidade Ferrolá, quixeron levar a cabo unha festa vencellada co que mellor fan as actividades deportivas. Dúas tardes foron as elixidas para facelo, a de onte xoves e a de hoxe venres. O escenario, ben preto, a Praza do Inferniño, onde sacaron todo o proveito posible á pista deportiva. Estes xogos deportivos, así é como se chama o evento, son xa unha tradición en Ferrol e viviron a súa séptima edición, dando unha ocasión aos pequenos de disfrutar e facer deporte. Porque a actividade da escola está centrada precisamente neles, nos máis pequenos. O obxectivo é facer actividades non federadas nas primeiras idades e ata que teñen entre 9 e 10 anos para que logo poidan dar o salto hacia diferentes clubes xa cunha maior idea de competición. O visto na praza estas datas foi ben variado. Lugar para xogos populares, que pese a todas as modernidades de hoxe en día sempre teñen un oco e continúan facendo pasalo moi ben os cativos. Coa supervisión de monitores, xogouse a corda, carreiras de sacos, rá ou realizáronse obradoiros de xoguetes, todo para manter as tradicións dos xogos populares. Hoxe venres foi o turno para o chamado atletismo divertido. O nome é ben claro, combina probas habituais no atletismo, como lanzamentos, saltos ou carreiras por idades, pero dende unha perspectiva máis lúdica. E despois do ben recibido que foi o pasado ano, disputouse a segunda edición do torneo 3x3 de minibásquet, que tivo lugar nos dous días na pista da praza e contou coa participación de varios equipos. Dentro da propia escola está unha actividade con moita aceptación, e é habitual ver os seus membros xogar outros torneos de minibásquet dentro da súa idade, como por exemplo os que organiza o Universitario de Ferrol. Tamén a actividade deixou momentaneamente os exteriores porque no ximnasio do Instituto de Ensinanza Secundaria Ferrol Terra realizouse unha exhibición do grupo de ximnasia rítmica formado na Escola Deportiva Inferniño. Eso sí, logo da xornada tempo para o reparto de medallas aos participantes que foron os protagonistas destes dous días. Unha cita importante dentro das actividades da entidade do Inferniño que leva o seu traballo ao longo de todo o ano, que sempre culmina despois con diferentes xuntanzas ou xantares que premian o esforzo dos nenos e tamén dos pais. Foi, polo tanto, unha rama diferente dentro do deporte, con moita menos competición, pero tamén importante dentro do panorama de Ferrol. E agora repasamos outros apuntes xa centrados no automodelismo, no kayak polo ou no judo, no noso habitual apartado de breves. Gran éxito para os pilotos locais na proba do Campeonato de España de Rally Game, celebrada en Narón. O circuito de Río do Pozo foi testemunha da boa actuación dos anfitrións, dos homes do RC Narón, que acadaron o primeiro posto en dúas categorías. Manuel Cendán fixose co triunfo entre os absolutos. O ferrolterrán dominou a clasificación previa para sair primeiro, dominio que fixo extensible tamén a carreira, onde finalizou 6 segundos por diante do campeón de España do pasado ano, Sergio García. Outro triunfo para o clube narones recaeu nas mans de Diego Crego, na categoría de iniciación. Aquí tamén medalla de bronce para o piloto local Bruno Durán. A proba de Río do Pozo foi a segunda das tan só 4 que compoñen o campeonato de España. Iso demostra que as instalacións naronesas están moi ben consideradas, non só a nivel galego, senón tamén nacional. E tras a boa organización deste pasado fin de semana, a cidade presentou as súas credenciais para repetir en vindeiras edicións. Polo momento, o RC de Narón pensa noutros eventos a nivel autonómico que disputaránse no verán. Non é o habitual, pero neste caso, judoca Sergio Trillo non tivo sorte. O home do Bitácora Ferrol desprazouse ata Polonia para disputar unha proba da Copa de Europa en categoría cadete. O noso representante formou coa selección española, coa idea de garantir o seu billete para o Campeonato de Europa de Malta. Un resultado positivo casi o confirmaría, pero terá que agardar aínda. No primeiro combate, Trillo foi derrotado por un judoca alemán tras un nipón na competición de máis de 90 kilos de peso corporal. O feito de que o teutón fora derrotado posteriormente privou o noso representante de entrar, alo menos na repesca. Desta forma toca agardar a decisión dos técnicos da Federación Española, aínda que hai motivos para ser optimistas, xa que o primeiro do ranking nacional nese peso dominou a Copa de España con absoluta superioridade e na proba continental anterior rematou segundo en Portugal. O europeo celebrarase a finais de xuño e a presencia de Sergio Trillo, un dos deportistas destacados na derradeira gala do deporte Ferrolán, sería un premio a gran tempada que está a levar neste 2011.
O Clube Copacabana ten no seu equipo sub-16 un filón de éxitos. Campeóns de España o pasado ano, neste, van camiño de facelo moi ben outra vez, cando non de revalidar o título. Os departamentais afrontaron o segundo torneo nacional, reforzados polo triunfo e liderato acadado tra a primeira cita. E os nosos volveron a repetir. De novo mostraron a súa superioridade para subir o máis alto do podium da cita celebrada en Madrid. Pleno de triunfos nos cinco partidos que tiveron que xogar, e a maioría deles sacados adiante con moita suficiencia. Non foi o caso este do primeiro, ante o Alacás valenciano. O Copacabana tivo que pelexar, pero venceu finalmente por 5-4. Despois pasaron pola auga o Astur e o Velocidad, os que despacharon con goleadas 7-0 e 9-0 respectivamente. A victoria ante o Pinaratense por 4-1 abriu as portas da final, que os cruzou de novo co adversario inaugural. Neste caso os levantinos deron moitos menos problemas, como reflexa o tanteador de 9-1. Por lo tanto, os sub-16 do Copacabana reforzan o seu liderato fronte da Xeral, seguidos do Alacás, que semella o seu único rival. A vindeira cita chegará en menos dun mes, está subliñada de cor vermello, xa que podería supoñer que os ferroláns revalidasen o título de campeóns de España de kayak polo. Mañá sábado terá lugar na cidade unha marcha ciclista popular que ten como obxectivo concienciar a poboación sobre a importancia e a necesidade do uso do transporte ecolóxico. A cita está organizada polo grupo de scouts de Ferrol, integrados dentro da Asociación Galega e Española. Estes marcharán por Ferrol repartiendo dípticos informativos. A comitiva sairá ás 11 da mañá dende o Baluarte de San Xoán e ten prevista a súa chegada en torno ás 12:30 á Praza de Armas. Entre medias, percorrido pola estrada Alta do Porto, barrio de Canido, Recimil, Esteiro, Praza de Galicia e Rúa Real. Para aqueles que non dispoñan de bicicleta ou prefiran facer unha caminata, haberá un percorrido alternativo polo centro da cidade. Serán máis de medio centenar de nenos e adultos de 8 a 35 anos os que participen nesta actividade, pedaleando a favor do transporte sostible. Actos similares terán lugar simultáneamente na Coruña e Santiago. É unha iniciativa aberta, así que os interesados poden unirse a tomar parte nesta marcha. Pois ata aquí unha nova edición de Minutos de Xogo. Hoxe, venres día 27 de maio, nos voltaremos o luns para falar de todo o sucedido este fin de semana deportivo en Ferrol e Narón, con especial atención a eses playoffs de ascenso do Racing e o Cidade de Narón no fútbol sala. Sin máis, que teña unha feliz fin de semana. Adeus.